a xogar o balonmán aos 5 ou 6 anos, máis ou menos. Recordo que estaba na escola cos meus amigos da escola falando, comentáronme que les, bueno, iban 2, 3 tardes ali preto da escola ao pabillón de Colla a xogar o balonmán. Convencéronme, probei e a verdade é que non foi mal. Alégrome moito de haber tomado esa decisión. Non foi moi duro marchar, porque a verdade é que había meditado bastante a decisión. Estaba o último ano que xoguei no Teucro en Pontevedra, aínda tiña outro ano máis de contrato e chegoume a opción de vir para aquí, para Valladolid, a xogar. E a verdade é que eu quería dar un cambio e, mira, a verdade é que tiña ganas de ir fora de Galicia. Foi algo máis complicado case o feito de sair do Teucro, que tiña grandes amizades ali, pero o feito de salir de Galicia nun principio non foi tan difícil. Sempre que vou ali ao fin de semana, algúns días que temos libres ou así, sempre costa voltar. Pero a verdade é que aquí en Valladolid estáse moi ben e un vive moi a gusto. O que máis boto de menos de Galicia, aparte da familia, é o mar. Pois comecei o balonmán praia, cando era cadete, se non recordo mal, tamén un pouco ligado polos meus amigos de toda a vida do balonmán, do Seis do Nadal, que é onde comecei eu a xogar o balonmán. Probei e dai pois xa se te mete o mono dentro de balonmán praia cada fin de semana. E dende esa todos os veráns, salvo este, por desgracia, pero todos os veráns vas a xogar, coñeces a toda a xente. No meu caso, que estás xogando fora todo o ano, ves aos amigos que tes por Galicia, que tes por aí diante, que durante o ano é imposible de velos, e a verdade é que é algo maravilloso. O mellor momento de balonmán, eu penso que teño bastantes momentos bons xogando balonmán. Penso que cando acabamos o terceiro posto co Seis do Nadal, cando éramos juvenís, que igual íamos 8 dos xogadores do noso equipo, igual íbamos ao mesmo colexio, ao mesmo instituto, e a verdade é que poder acadar un posto tan grande como é quedar terceiros competindo contra o Barça, contra o Granollers, contra equipos que están feitos de outra maneira moi diferente, a verdade é que un grandísimo recordo. Se non é o mellor, quedase preto dos outros que penso que tamén son bons, que é o Campeonato de Europa que conseguín coa selección junior española, o debut coa selección absoluta en Argentina, e tamén o Campeonato de Europa absoluto coa selección de balonmán praia que conseguimos en Croacia fai uns anos. A verdade é que non sabería con cal quedarme. Pois o xogador, a verdade é que quedaríame con bastantes xogadores. Eu de pequeno lembro que un dos que me chamaba máis a atención era o Lafur Stefansson. Penso que era un tío moi bo, tiña moita clase e sobre todo que era moi intelixente lendo o xogo. A verdade é que gustábame moito como xogaba, e agora mesmo penso que quedaríame con Palmarsson. É moi elegante, a verdade é que fai fácil todo o balonmán, e a verdade é que é unha maravilla velo xogar. Como adestrador vou decir a Antón Piñeiro, que era o presidente cando eu comecei, era o presidente no Seis do Nadal, e a verdade é que foi o meu primer adestrador. Eu penso que é o que máis me influiu
no xogo, na forma de ver o balonmán, en todo. O balonmán a verdade é que significa moitas cousas, pero de elexir igual unha, quedaríame coa amistade, coa humanidade do deporte, que ao final a cercanía que tes no día a día, coa sorte que eu teño, que en todos os clubs onde eu estiven sempre houbo persoas moi boas, moi cercanas e dos cales teño unha morada de amigos hoxe en día. Se non me dedicara ao balonmán, eu penso que igual tiraría por... Gustaríame moito probar un deporte individual. É algo que psicolóxicamente penso que ten unha carga extra, porque ao final ti nun deporte colectivo, un día malo pode arrasar o compañero do lado, vamos, tes múltiples variedades, pero nun deporte individual, como a ti non teñas o día, tes que facer un sobreesforzo e sair adiante desa como sexa, porque non pode vir outro a xogar por ti. Cando deixe o balonmán, como vexo, cada vez está máis cerca, pero aínda é algo que vexo lonxe. Pero sí que me gustaría estar ligado ao mundo do balonmán, seguir, quizáis non tan profundamente como para chegar a ser adestrador, como para ser directivo igual, para dedicarlle tanto tempo, pero sí que me gustaría igual ter algo aí, seguir ligado e non deixar de ser xogador e de repente que desaparezca o balonmán da miña vida. Eu penso que son un xogador bastante completo. Quizáis non destaco nunha soa faceta, pero en liñas xerais penso que máis ou menos sí que me defendo en case todos os aspectos. A verdade é que non desentono en ningún del. Non sabría dicirche cal é o meu punto forte, pero tampouco sabría dicirche cal é o punto máis débil. Penso que son un xogador bastante regular en relación das facetas do xogo. Un soño voltar a Galicia a xogar o balonmán no máis alto nivel sería un bo soño, vivir ali, ter a oportunidade de xogar o balonmán preto da miña familia, preto de Vigo. Bueno, en Galicia a verdade é que un está moi a gusto.